Hai intereses urbanísticos detrás do saco de Feciñáns? Bieito Lobeira e Vítor Camallo non o desvelan. A solicitar tanto en Portos de Galicia como na Consellería de Medio Ambiente como Consellería do Mar e desde aquela simplemente anecdótico. Eso tamén o é, pero sobre todo é un problema de maneira. Entón, pois, bueno, como representante do Bloque de Santiago no Parlamento Galego, pois leva tempo axudándonos a intentar defender o que nos parece para nós moi claro é que o futuro das mariscadoras. Isto non é unha batalla calquera. Aquí estamos defendendo un modelo de vida, un modelo de xestión dun concello e que nos apostamos, por suposto, por un sector productivo que ademais é o sector máis representativo de Cambados. Por iso tampouco é casual que estemos por aquí e que non é unha cuestión, un problema de tipo ecolóxico simplemente anecdótico. Eso tamén o é, pero sobre todo é un problema económico. E nós queremos ver facerlle a xente que se entere e que introduzca ou se introduzca neste discurso e nesta polémica, porque se non hai apoio social, neste caso, se vai a querer levar adiante un proxecto dun partido político, o proxecto do PP, para non sabemos que, porque tamén outra das cousas que está bastante oculta, segundo ese proxecto que nos presentaron e según as súas afirmacións, é para que queren pechar isto. Non temos nada claro, porque en Cambados temos mar, en Piragua se pode andar por aquí ou por calquer outro lado, como andan na actualidade. Entón, pois iso se quixen facer vir aquí a Bieito porque as cousas cambiaron lixeiramente no último mes, do xeito que sempre se presentou unha obra apoiada desde o sector, cando estes días estamos vendo que o sector ni siquiera era coñecedor desa obra, que estaba apoiando a cofradía en representación do seu presidente ou a presidenta da Asociación das Mariscadoras, non? Pero que non é certo, o resto do sector non sabía nada, de iso non se fala, e nós si queremos falar porque a nosa verdade que nos parece un abuso, son un montón de mentiras, son un montón de ocultación de datos e de engano ao sector ao sector que funciona gracias á organización que teñen e que cada vez funciona mellor e que o maior inconveniente que se encontran en Cambados é basicamente a cuestión dos vertidos e agora, neste momento, unha obra como a que van facer aquí no Sá. Eu, se queredes facerlle algún tipo de pregunta a Bieito, ou se Bieito quere impedir comenzando máis ou menos a súa intervención ao longo do tempo neste proxecto e tamén o seu punto de vista sobre o caso. Ben, moitas grazas por estardes aquí. Isto sí que é xornalismo de investigación con todas as consecuencias. Aí con estas temperaturas. Imos ver. Efectivamente, a nosa actuación do grupo parlamentar do BNG comeza desde o momento en que as compañeiras e compañeiros do Bloque de Cambados pois manifestan a súa preocupación a respeito do futuro do saco de Feciñáns, sobre todo do punto de vista económico, productivo e xerador de emprego. Inmediatamente poñémonos en marcha e aí polo menos descubrimos dúas cuestións que a día de hoxe temos polo menos constatadas documentalmente. En primeiro lugar, de xeito intencionado, consciente e deliberado, existe un proceso de ocultación descarada da información clave en relación con este proxecto de adecuación do saco de Feciñáns como zona náutico-recreativa e a posta en marcha das comportas. Ocultación de información. E, en segundo lugar, un engano tamén deliberado, comezando pola xente que vive directamente do seu traballo, desde o Marisqueo a pé e o conxunto da poboación de Cambados. Como chegamos a estas conclusións? No mes de marzo de 2010, na Comisión de Pesca do Parlamento de Galicia, suscitamos un debate, presentamos unha iniciativa que se sustancia no mes de marzo, onde oficialmente a Consellería do Mar di públicamente, así está grabado e figura no diario de sesións do Parlamento de Galicia, que non se fará ningún tipo de obra aquí contra o criterio das mariscadoras a pé afectadas por esta situación. Estarán informadas en todo momento, recoñece que a esa altura non existe ningún tipo de informe que avalíe o impacto ambiental ou o impacto sobre os recursos mariños e que se porán en contacto coas mariscadoras e serán elas as que decidan se se fai ou non se fai.
Iso non o digo eu, dixo o director xeral de Recursos Mariños da Consellería do Mar. Evidentemente, mentiu. Mentiu no Parlamento, mentiulle a Sociedade de Cambados, mentiu as mariscadoras a pé. Durante todo ese tempo estivemos procurando información no proxecto expediente que ten a ver con este proxecto. Ben, eu quero lembrar que como diputado do Parlamento de Galiza teño dereito a acceder a calquer tipo de documentación, informe, expediente, estudo oficial nun prazo máximo de 30 días desde que o solicito. Pasaron meses e meses desde que fixen a solicitude formal. Desde aquel momento non me entregaron nada e cheguín por unha cuestión de o confeso, de pura ameaza na Consellería do Mar, dixen literalmente e que, fixadevos que paciencia, despois de meses de que incumpriran con ese compromiso, o 20 de xaneiro me daban a información vinculada a este proxecto a que teño dereito ou me pecho, literalmente, na Consellería do Mar, chamo os medios de comunicación porque teño dereito a acceder a esa información e penso acceder a ese dereito, xa non por min, sino pola xente que está detrás que precisa dese proxecto, deses expedientes. Efectivamente, xusto o día anterior, a Consellería do Mar trasládanos este expediente. E do expediente que comprobamos, pois cousas moi curiosas. O Concello de Cambados, o alcalde do Concello de Cambados, ao que se lle solicita opinión a respecto deste proxecto, opinión formal e por escrito, non responde. Non hai opinión, non hai avaliación por parte do Concello de Cambados sobre esta obra. A Confraría de Pescadores, na figura do seu patrón maior, en relación con esta obra, di que sí, que vai ser unha obra moi boa para os recursos marinos. Mais curiosamente, iso ten manifestado tamén o Bloque Nacionalista Galego en Cambados, dúas institucións directamente vinculadas coa realización destas obras como son Costas do Estado di que desaconsella a realización desta obra e que é preciso un informe de avaliación ambiental que non existe, e a propia Consellería do Mar, a Dirección Xeral de Recursos Mariños, afirma que efectivamente hai que establecer o principio de cautela ou de precaución nunha zona de explotación marisqueira e, por tanto, desaconsella tamén a realización destas obras, co cal esa o mundo ao revés. Aquí nos estamos xogando casi 200 postos de traballo directos e outros indirectos ou inducidos vinculados á actividade marisqueira a pé. Este banco marisqueiro, que a día de hoxe está catalogado como zona C a efectos de produción marisqueira, como consecuencia da irresponsabilidade do Concello de Cambados a hora de non proceder á realización das obras de saneamento que posibilitarían que este banco marisqueiro pudera ser moito máis aproveitado, máis rendível. Nós estamos convencidos de que con outra política aquí se podrían xerar máis postos de traballo. Bilfarran, por iso sí, fan que paguen as consecuencias desta crise, que en menos o merece, que son as traballadoras, neste caso as mariscadoras. A presentación do proxecto non cambiou nada, no sentido de que estaba moi claro por que o querían ocultar. O proxecto son unha acumulación de mentiras unha detrás de outra, empezando porque nese proxecto non se di absolutamente nada do futuro do banco marisqueiro. Quer dicir que lle vas a enseñar ás mariscadoras o seu proxecto cando non lle aclaras como lle vai afectar. Iso por un lado. É un proxecto que oculta parte das obras que se van a facer aquí. É un proxecto que en realidade minte e oculta o obxectivo que ten, porque aquí en absoluto falan desde transportes náuticos. Aquí do que fala é de facer ese proxecto porque resulta que se morre o marisco na marea baixa. Non lle pasa o que está aí ao lado, lle partín a outro lado, pero a este de aquí resulta que se lle pasa. Entón, son cúmulos de mentiras. É un proxecto que se consigue simplemente por presión, que se fai a posteriori, que hai un proxecto do Partido Popular simplemente na súa cabeza unha idea, e esa idea se vai levar adiante. E a idea é embalsar a auga daqui. As consecuencias lles dá igual. Está claro que eles non defenden os intereses das mariscadores nin do marisqueo. Eles están por feito que hai outros intereses que prefiro non decilo, pero que, bueno, que argumentamos outras veces, non? Un montón de pisos por aquí, así, valeiros, que a ver se vende millón. Pero que iso, en ningún caso, pode ser obxectivo. E, sobre todo, o que decimos, nunha época de crisis, donde se ve que a industria en Cambados non existe, hai un polígono industrial que está deserto, donde se ve que en vez de apoiar o comercio nunha zona turística, apoian a área comercial de San Miguel, e en vez de apoiar as mariscadoras, apoian aos seus amigos. Pois iso non pode ser. Nós simplemente o que estamos defendendo é o dereito da xente a traballar
e a verdade é que nos parece que o sector do marisqueo e lóxicamente a pesca ten futuro en Galicia, pero hai que apoiarla, e o Partido Popular non apoia nin en Cambados nin en Santiago, se temos claro. Porque, por certo, aquí tamén habería que aclarar e denunciar a connivencia da administración. A administración está facendo en Santiago o que debería facer en Cambados. Eso é inaceptable. Se non podemos ter unha pouca, unha mínima de fe na administración que nos goberna, pois apague e vámonos. Entón, isto é algo máis que unha curiosidade dunhas cousas. Isto é o modelo que defende o Partido Popular en contra do modelo que defende o Bloque. O Bloque sempre está cos traballadores, cos sectores productivos e coa xente que en realidade lle está a dar a riqueza a Galicia. Outra riqueza vai para bolsillos de algún. Pero aquí estamos vendo que moita xente cada vez vive peor, pero os que defenden esta obra viven millor. Diz que o proxecto oculta obras. Que obras pon o proxecto que se vai facer? Vamos a ver, o proxecto fala con moita habilidade, non é un erro, fala exclusivamente da comporta. Entonces obvia, agacha, non nomea o que se vai facer despois. Vos sabedes que se fan aquela comporta e non pechan isto, pois dá igual. É como se unha botella ten dous buratos e lle tapas un, sale polo outro. Entón, está claro que esa obra vai a significar tamén impermeabilización de todo o crebaondas, tapar todos os tubos, e todos os pasales que en realidade foron os que recuperaron gran parte do saco. Porque desde que abriron estes últimos cubos, aquí, que foi cando se fixo o paseo marítimo, se recuperou toda esta zona. Entón, eso non se fala. Pero unha cousa vai implicar a outra. Aquí vai implicar que vai facer un estanque. E como di a Consellería de Pesca, cando se empecen a depositar fangos hai que facer dragados, eso tampouco se ve. E a mesma Consellería deles, a mesma Dirección Xeral, o que lle bota en cara é iso, que é pouco serio, pouco fiable, e non ten información suficiente. Entón, o proxecto, pois, se presentou por presión aquí das mariscadoras, por presión en Santiago de Viego. Porque cando se fixa a licitación decían que cho pasaban, vía web, pero non había maneira de conseguirlo. Que mandar ese correo electrónico e tal, te enrollaban, pero era outro engano máis, como os que están facendo con toda esta historia. Entón, queda claro que este é un problema económico, é un problema de postos de traballo, é unha cuestión de modelo económico e social do país. Algo moito máis complexo do que queren eles mostrar. Aparte de unhas piraguas paseando por aquí, é unha cousa moito máis seria, moito máis importante e de moita máis repercusión social e económica que o que eles queren dicir. E o proxecto non indica que para deportes náuticos, o sea, non fai referencia a eso. Vamos a ver, en canto ao proxecto, en realidad, a causa pola que se fai isto, en primeiro lugar, que é para evitar a mortandade do marisco no momento de estiaxe, cando está a marea baixa. E tamén, e así é tamén, para posible uso lúdico deportivo. Pero o que fan é utilizar un interés productivo para decir que se fai eso. Cando a todas luces, se en realidade fora esa a necesidade, pois estaba claro que eu prefiro a opinión de técnicos de verdade, non? Porque esa opinión aquí a defenden todos os membros do Partido Popular, sexa Touriz ou sexa Luís, e a defende tamén, pois neste caso, o patrón maior, dicindo que representa alguén que non está representando. O patrón maior, se quere representar os mariscadores, primeiro o que ten que facer é informarse do que hai e despois decir, bueno, pois mira, a opinión do sector é esta, pero o que se estivo dicindo aquí foi a opinión dunha persona, e iso é inaceptable.